Mil flores arredor, nun lugar que está preto de aquí. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A raíña da eclipse solar. Willy, sae! É unha mañá preciosa. A túa mañá preciosa. É o meu tempo de traballo, Maia. Botas! Ben, moi limpo. Perfecto. Maia, dixenlle a señorita Cassandra que é unha irresponsabilidade que durmas na pradería. Só as abellas que dormen a salvo na colmea están ben descansadas e son eficientes no traballo. Bos días, Maia. Desculpa, acabo de despertar. Ai, isto débese á túa mala influencia, Maia. Tense que acabar. Teño que despertar, Willy. Para, non necesito unha ducha. Ducheime o mes pasado. Non sei, parece que unha cousa escura xigantesca se puxo diante do sol. Ai, vamos para a colmea, Maia. Iso é moi perigoso. Na miña vida vira nada igual. Ai, quero volver para casa. Está ben, imos ir xuntos. Quen chora? Por que se vai o sol? Fai que volva. Non teñades medo. O sol desaparece todas as noites, pero volve todas as mañás. Vide comigo e levámosvos á colmea. Oh, grazas, Maia. Veña, rapaces. Vaya, vaya, vaya. Que temos aquí? 3 abelliñas con potas cheas de pole e 2 máis que as coidas. Volveron todas as abellas á colmea. Zap, Zip, Zut e Willy aínda non chegaron, pero se cadra tiveron sorte e atoparon a Maia. Se alguén pode atopar os pequenos, é ela. Dubido moito, Majestade. Organicei un equipo especial e a primeira misión será que traian de volta as abellas perdidas. Está desaparecendo o sol e vos só pensades en roubarnos o néctar. Necesitamos máis reservas que nunca para os días escuros que se aveciñan. Vamos. Oi, pero xefe, o noso vesporeiro vaise por aquí. Non, vaise por aí. Claro que non por aí. Oh, parvos, tede cuidado con néctar e desverter todo o que eles... Ei! Vos, alto! Onde credes que ides? Escoitade ben. Levades vos as potas ou a vesporeiro. Non choredes, rapaces. Facemos o que queren e saco vos eu disto. Vai saír todo ben. Menos choromicar, veña, vamos! Pero xefe, é por aquí. Non, xefe, é por aí. Calade! Sei onde está o avesporeiro. Coas miñas antenas detecto o cheiro da maceira que hai a carón a kilómetros dali. Algúnha pregunta máis? Sí. Nada. É evidente que un mal día sempre pode ir a peor.
Non! Estou certo de que é por aquí. Non, é por aí. Unha flor de cardos. Xefe, nunca vira cardos preto do noso niño. Cala! Detecto o cheiro intenso da nosa maceira. O noso niño ten que estar... por aquí. Pero... non pode ser. Onde estamos? Esta non é a nosa maceira! Non sabía que as avespas vivían en mazas. E non. Queremos volver á casa. Está todo escuro e tiña que ser de día. Queredes parar de chorar, por favor, neniños? Ei, que é iso? Oh, Un morcego! O burato! O burato! parece que estamos atrapados. Como se vai orientar o seu equipo especial na escuridade, xuíz Cera da Bella? Majestade, os tres remataron con éxito o meu programa de adestramento. Moi ben. No nome de toda a colmea, traede a Maia e as outras abellas. Sí, majestade. A árbore grande debería estar na dereita. Tede cuidado ao voar, rapaces. Atopei unha das abellas que faltaban. Suxírolle que retoque o programa de adestramento, xuíz Cera da Bella. O túnel é a única posibilidade que temos de fuxir, pero antes temos que sacar daqui estas pedras. Por que non axudades? Traballamos xuntos. Traballar xuntos? ¡Ja! Traballa ti! Nos imos agardar a que se vaya o morcego. Ai, parece que non hai mouros na costa, rapaces. Ocorre algo. Ai, esquéceo. A traballar! Ai. Está moi escuro e mete moito medo. Colledevos da man. Está máis escuro! Onde estades? Aquí, xefe. Oi! Eu estou aquí. Ai, ai. Maia! Oh, non! Está bloqueado. Detrás hai aire fresco. Oh, pero é moi difícil sair cavando. Sí. ¡Abrid paso! ¡Ay! Bravo, Doz! ¡Saímos! ¡Saímos! Sabía que íamos a ir. Espero que atopede lo niño. Nos volvemos á colmea. Coñezo a pradería e estou afeita a voar de noite. Agarda! E se volvemos a topar ese morcego? Pois... Veña, vámonos daqui. Ai! Podemos ir contigo. Que? Ir á colmea deles? Diso nada. Moi ben. Ata logo, xefe. Iso, cóidate, xefe. Que?
pero... Isto é a fin. Señorita Cassandra, señorita Cassandra, xuicera da vella. Oh, están ben. Oh, alégrome de que esteades ben na casa. Estaba tan preocupada. Pequenos, Willy, Maya, alégrase de vervos toda a colmea. Grazas, maxestade. Pero, como puidestes traer eses lacazáns con vos? Non nos trouxemos, maxestade. Deberon seguirnos. Pero, agora que o penso, traballamos xuntos para escapar do morcego. Exacto. E agora pedimos asilo. Que? Non! Gardas! Mirade! Está volvendo o sol. Ben, parece que volve o sol, así que marchamos, pero volveremos vernos, abelliña. Adeus, que vos vaia moi ben. Xuicera da vella, ao contrario do que vostede di sempre, parece unha boa cousa que Maia pasa as noites na pradería. Non concorda comigo? Pois sí, concordo con vostede, maxestade. Neste caso especial, poida que houbese unha lixeira vantaxe. Sí. Veña, Willy, vamos.